Moi bons días, saúdos, son as 11 da mañá, saúdos dende o Museo Santiago Rei Fernández Latorre. Hoxe arrincamos dende aquí nun encontro informativo en directo que lles imos ofrecer coa mirada posta na Lei Galega de Intelixencia Artificial. A piques de comezar o trámite parlamentario está previsto que nos próximos días o Consello da Xunta aprobe o proxecto desa lei. Unha lei que incorpora unha visión humana da aplicación desta tecnoloxía da que tanto lles estamos a falar nestes últimos tempos. Seguridade na xestión, no uso dos datos, un uso en beneficio de todos e todas, de toda a sociedade, ou esa aposta, ese apoio tamén ao emprendemento e os proxectos de talento de futuro aquí en Galicia. Imos falarlles de todo iso, tamén das implicacións sociais da intelixencia artificial con foco posto en diferentes ámbitos, dende as desigualdades sociais, a saúde mental ou tamén o acceso á tecnoloxía. Isto da man de algúns dos invitados que hoxe aquí nos acompañan, dos participantes deste encontro informativo. Paso xa a saudalos e a presentarvos a todos vosos que nos seguides a través das canles de La Voz de Galicia, lavozdeGalicia.es, tamén a páxina de Facebook de La Voz e a canle de YouTube. Un encontro que, como lles decimos, lles estamos ofrecendo nesta mañá en directo do Museo Santiago Rei Fernández Latorre. Destas cuestións que lles avanzo, imos falar cos 4 convidados que hoxe aquí nos acompañan. Julián Cerviño, director da AMTEGA, da Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia. Benvido, bo día. Moitas gracias, bo día. Ana Freire, vicedecana de Impacto Social e Innovación Académica da Universidade de Pompeu Fabra, Barcelona School of Management. Benvida tamén, bo día. Moitas grazas, bo día. Francisco Javier Díaz, xerente de Capacidades Digitais de Abanca. Benvido tamén, bo día. Moitas gracias, bons días. E Xosé Cuns, que é o director da Rede de Loita contra a Pobreza aquí en Galicia. Benvido tamén, Xosé, grazas por acompañarnos. Gracias a vos. Imos comezar con esa lei, director, a modo de contexto, esa información que necesitamos saber sobre que hai detrás desa lei de inteligencia artificial galega e os obxectivos, sobre todo, que perseguen. Moi ben, pois, en realidade, o Goberno galego leva xa tempo traballando nos temas de inteligencia artificial. Fomos unha das primeiras comunidades autónomas en España, unha das primeiras rexións europeas en ter unha estrategia de inteligencia artificial. Como froito desa estrategia, creouse un grupo de traballo, un nodo de especialistas, para ver de que xeito podíamos aproveitar a inteligencia artificial na rexión e crear unha Galicia intelixente, nese sentido. En paralelo, o Reglamento Europeo estabase a traballar a nivel da Comisión Europea, e agora nós creemos que é unha oportunidade moi boa a poñer en marcha esta lei de inteligencia artificial que o que busca é desenvolver e impulsar a adopción de inteligencia artificial en Galicia, especialmente regulando o que é a parte de como debemos empregala dentro da administración pública. Lóxicamente, isto é unha forma de aterrizar todo o que emana do Reglamento Europeo de Inteligencia Artificial, é unha declaración tamén de que xeito nós imos incorporar todos esos principios e todas esas obrigacións que o Reglamento de Inteligencia Artificial Europeo obriga o mercado e tamén as administracións a poñer en marcha e aterrizalo, digamos, na realidade do noso país. Ademais, isto debe permitirnos tamén que desde o punto de vista de adopción da inteligencia artificial na administración, ademais, lóxicamente, de estar centrado na mellora da calidade de vida dos cidadáns, no ser humano, que tamén o fagamos de unha forma eficiente e eficaz, porque agora tamén un dos problemas que hai coa inteligencia artificial, con esta última xeración de inteligencia artificial, son os temas de costes e sostenibilidade económica, non máis alá dos temas de sesgos e todos os temas que seguro que temos ocasión de tratar, aparte de ter proxectos que realmente sexan eficientes, eficaces e que sexan sostenibles financieramente, para que realmente sexamos quen de aproveitar todas esas capacidades de inteligencia artificial para facer unha administración máis áxil, máis centrada nos cidadáns e máis eficiente. E, por último, tamén, fora xa do sector, digamos, público galego, porque ata agora estaba falando de como imos facer eso dende o sector público autonómico, a parte, digamos, de crear na sociedade digital tanto temas de alfabetización digital, que desde a xencia que teña a honra de dirixir xa levamos facendo moito tempo, levar esa alfabetización digital tamén á cidadanía,
fomentar tamén no sector productivo a incorporación desta tecnoloxía, porque o sector productivo vai ter que incorporar esta tecnoloxía de inteligencia artificial, polo menos para non perder competitividade con outras rexións e con outras empresas de outras zonas do mundo. Tamén apoiarnos no sector TIC, que é moi potente en Galicia, para especializalo e para poder proveer eses servicios, exportar servicios de inteligencia artificial, e tamén, bueno, unha parte de creación e retención de talento a través das universidades e dos centros de investigación para realmente aproveitar tamén a ubicación da Axencia Española de Supervisión de Inteligencia Artificial en Galicia para crear, digamos, de algún xeito un epicentro polo menos a nivel nacional da inteligencia artificial en Galicia. Sí, que o peso de Galicia, non? Ademais, é importante mencionar esa ESIA, vai medrar a través da presenza desa axencia. Imos escoitar os nosos convidados. Director, a ver que lles parece, porque compartíamos con eles algunha información sobre o que incorpora esta lei e despois así tamén poderá valorar, non? Despois de escoitalos, valorar esas apreciacións, esas expectativas que les teñen. Ana, en tu caso, con el conocimiento que tienes, claro, de lo que va a incorporar esa ley gallega de inteligencia artificial, ¿qué valoración harías de ella? Bien, pues creo que es una iniciativa fantástica, sobre todo por el hecho de que es una ley centrada en el ser humano y sobre todo porque intenta también focalizarse en el uso que va a hacer la administración pública, porque tenemos ejemplos pues, a nivel internacional de mal uso de la inteligencia artificial en la administración pública, y esto obviamente repercute en todos los ciudadanos, porque al final la administración pública es aquella que se va a encargar pues, a lo mejor de otorgar ayudas, prestaciones sociales, redistribuir los recursos entre los ciudadanos, incluso si hablamos ya de sanidad pública, sistemas de diagnóstico, de tratamiento, que pueden ser utilizados, se pueden utilizar inteligencia artificial, pero si no está bien utilizada, bien diseñada, bien implementada, pues los resultados pueden no ser los esperados, ¿no? Sabemos cómo trabajamos los humanos, pero la inteligencia artificial todavía hay que controlarla. Entonces, el hecho de que se haga esto en Galicia es algo muy bueno, nos va a posicionar obviamente como un polo de referencia en inteligencia artificial a nivel estatal. Somos una de las primeras regiones, comunidades autónomas que está haciendo esta ley, que además ha sido crecida o ha sido diseñada en un entorno muy multidisciplinar. Yo tuve la suerte de formar parte de un comité de expertos asesores en el desarrollo de este anteproyecto de ley y, bueno, no solo había personas expertas en derecho, que es lo que a lo mejor se espera, ¿no?, en el desarrollo de una ley, sino que se ha creado, se ha diseñado con personas también expertas en tecnología, en ciencia, en humanidades, que son disciplinas que obviamente cuando estamos hablando de casos de uso que la administración pública va a desarrollar son muy necesarias estas diferentes perspectivas, ¿no? Luego, además, también es una ley desde ya la parte más técnica de lo que regula. Es una ley que está muy centrada pues, en los sesgos, en el ser humano, en estos sesgos que a lo mejor la inteligencia artificial puede perpetuar, no crea, porque obviamente somos nosotros los humanos los que creamos estos sesgos y los que facilitamos los datos a la inteligencia artificial para entrenar estos sistemas. Y obviamente controlar estos sesgos es algo que la ley se pone como una de sus principales prioridades, pero al mismo tiempo algo que me gusta mucho es que no es una ley muy cerrada, muy estricta. Hablamos mucho de transparencia, pero al mismo tiempo se deja la puerta abierta a algunos sistemas que probablemente, si tienen un beneficio muy alto en el ser humano, podamos incluso aceptar sistemas que a lo mejor no son tan transparentes y podemos garantizar de alguna manera que el beneficio va a ser mucho mayor, ¿no? Especialmente pues hablamos de en temas de salud, por ejemplo, ¿no?, que yo creo que sería uno de los ámbitos de aplicación donde más esfuerzos deberíamos de poner. Y hablaremos de ese ámbito enseguida, pero antes esas valoraciones a priori, antes de que llegue y antes de poder hacer con el tiempo ya balance, otra valoración por ahí. Yo coincido bastante con lo que comentaba Ana, ¿no? Yo creo que ante cualquier cambio tecnológico, revolución como la que estamos empezando a vivir con la inteligencia artificial, es fundamental garantizar que estamos protegidos los ciudadanos, ¿no?, y que nuestros derechos se respetan, y la administración pues, no puede ser ajena a esto, ni mucho menos, ¿no? Pero creo que es importante, como apuntabas,
que esto se combine y hay un equilibrio con el ser capaces, incluso con el impulsar, que creo que la ley también, pues lo apuntaba Xulio, va en esa línea, de impulsar la formación de los ciudadanos, incluso la inversión de las empresas, para que seamos capaces en la sociedad de capturar pues todos estos beneficios que nos trae y que además va a repercutir en unos servicios prestados tanto por el sector público como por el privado, pues más eficaces, más modernos, y que eso al final pues genera bienestar y genera unos beneficios tanto a nivel individual como a nivel de sociedad en conjunto, ¿no? Entonces yo creo que la valoración por la que conocemos de la lei apunta en esa línea, es muy positiva. Xosé, ti que subliñarías antes de que chegue esa lei? A valoración en principio é positiva, é dicir, non só positiva polo momento, polo tempo de estar iniciando procesos, e tamén polo espacio, é dicir, bueno, Galicia é un dos, nos preocupa moito, as entidades que traballamos con persoas en pobreza, os sesgos multiplicado en un ambiente de discurso do odio, de polarización, é dicir, facelo isto nunha comunidade que creo que nos permite con mesura, con tranquilidade nun trámite ora parlamentario, sosegado, falar destos temas, creo que é especialmente positivo. Por tanto, a valoración é se tivo en conta de xeito participado e dialogado, pues, desde logo as propostas da rede e as nosas entidades, onde preocupa. Para a miña sorpresa, pensei que habría menos coñecemento, pero nas nosas entidades membro da rede preocupa o tema e a varias propostas sobre discriminación, transparencia e supervisión, no tema de evaluación de impacto nas persoas, aparecen recollidas varias nosas propostas no borrador da lei, queda mellorar aspectos como sesgos, como cuidado de prevención da discriminación, creemos que queda supervisión e control, contratación pública e, sobre todo, participación da sociedade civil, das entidades do terceiro sector, ao final, quen está traballando, que as case 700.000 persoas que en Galicia están en pobreza ou exclusión social son as entidades, facelo de xeito estructurada a participación, garantizando que hai fondos para poder prestar esa participación e esa presencia para que os sesgos non impidan políticas sociais ou de acceso ao emprego, é un dos retos, pero a valoración, desde logo, polo momento e polo espacio é, desde logo, positiva. E xa eles, director, mencionan unha das máximas, non? Coas que se ven traballando nesta lei, que é ese beneficio, non? IA, uso da IA en beneficio das persoas, en beneficio do territorio, en beneficio, en definitiva, da sociedade galega, non? Sí, así é, un espírito tamén da lei, de algún xeito, bueno, podíamos decir que a lei o que aspira tamén é a xerar confianza na cidadanía, no xeito no que na administración queremos empregar a inteligencia artificial, crear confianza tamén nos empregados públicos para que sexan quen de facer un bo uso da inteligencia artificial con todas as garantías, sabendo que van a estar amparados. En a parte esta de afectación, digamos, ao terceiro sector e ter en conta pois as distintas desigualdades que hai na sociedade, tamén unha parte importante do espírito da lei é de unha democratización de algún xeito do acceso á inteligencia artificial, non? Porque agora mesmo a inteligencia artificial, como decía antes, ten uns costes enormes. Moitas das iniciativas que se poñen na sociedade a dispor dos cidadáns, moitas veces, bueno, a maioría delas, por non decir todas, son empresas privadas que teñen un coste, ¿no?, de acceso a esa funcionalidade. Entón, de algún xeito, eu creo que a administración ten que non garantir que ese acceso a esas ferramentas privadas este a dispor de todos, pero sí que a tecnoloxía en sí, a administración debe fomentar esa redistribución de xeito que, cando incorporemos inteligencia artificial, todas esas ventaxas cheguen a toda a sociedade, ¿no?, con indiferencia da situación. Entón, sí que hai principios que están escritos na lei que van nese sentido, non? Os temas, concretamente, por exemplo, de universalidade e accesibilidade, non? Hai un deber autoimposto na lei que nos obrigamos a realmente por esa inteligencia artificial e por esa tecnoloxía en favor de toda a sociedade, en favor de eliminar as posibles desigualdades ou polo menos mitigalas, non? Nese sentido, tamén no proceso de tramitación da lei, publicouse a finais de xullo no portal de transparencia, recibimos moitísimas alegacións, e debo decir que das alegacións máis elaboradas e con máis sentido foron as que nos chegaron da rede de loita contra a pobreza. Entón, sí que aí nesa tramitación estamos a incorporar moitas das ideas que nos plantexaron desde o terceiro sector, non? Porque sí que é certo que aínda que coa mellor intención
intentábamos chegar a todo, é certo que non somos expertos en todo, non? Entón sí que ese proceso de transparencia, de recibir alegacións, pois enriquece a lei e como decía antes Ana, temos ese comité de expertos asesor multidisciplinar, pero sí que é certo que mellor pecamos de non contar con esa parte do terceiro sector, non? É algo que agora estamos en posibilidade, xa emendamos agora no borrador, e que todavía, como queda a tramitación parlamentaria, todavía pode enriquecerse máis a lei, non? Nese trámite. No tocante a transformación digital que está afrontando e que vai ter que afrontar Galicia, que papel vai xogar, está chamada a xogar a inteligencia artificial? Non sei se despois vai querer tamén o xerente de capacidades digitais de opinar a este respecto. Pero cal sería o papel que está chamado a xogar esta tecnoloxía? Ben, eu creo que esta tecnoloxía, falábamos antes, agora estamos nun momento de certa hipérbole, non? Hai certa burbulla ao redor desta tecnoloxía, pero eu sí que creo que, a diferencia, eu son bastante escéptico en xeral na vida, no mundo da tecnoloxía sempre hai de vez en cando modas e burbullas, non? E despois desaparecen e queda pouco. Neste caso, eu creo que aquí hai moito hype, pero sí que vai quedar moito, porque xa hai moita aplicación desto, e non é algo que surdira fai 4 anos, non? O tema da inteligencia artificial ven de máis de 4 décadas de traballo, entón, eso vai quedar. O que temos que ser capaces como sociedade, e como administración, e como sociedade nas empresas, é ser capaces de distinguir o que aporta valor do que non aporta, non? E incorporar eso na nosa produción, por decirlo de algún xeito, non? Porque é certo que a inteligencia artificial vai permitir mellorar a produtividade e a eficiencia dos procesos, e se non traballamos para incorporar eso no sector, desde a Xunta de Galicia, o IGAPE está a traballar nese sentido con axudas para fomentar a incorporación desta tecnoloxía, realmente o que pode pasar é que as nosas empresas perdan competitividade con outras, non? Entón hai que traballar de xeito tenaz para que realmente a inteligencia artificial se incorpore nas empresas, que é terriblemente complexo, porque o tecido empresarial de Galicia, bueno, como casi toda Europa, ten unha porcentaxe enorme de pymes ou micropymes, non? Co cal é moi difícil chegar aí con solucións, porque estas solucións son complexas de adquirir, son complexas de poñer en marcha, non? Entón, aí sí que hai iniciativas desa Xunta de Galicia para acompañar as empresas, para proporcionarlles non só capacidade de financiación para incorporar eso, sino tamén coñecemento ou guía ou bueno, pois, o que falamos de coach digitais, non? Ou CIOs a tempo parcial para axudar as empresas a incorporar a tecnoloxía. Pero eu creo que, así como con outras hypes ou burbullas que hubo no seu momento, como sempre o tema do metaverso ou incluso o blockchain, que quedou todavía nun recuncho moi específico, o tema de inteligencia artificial eu creo que sí que vai permear e vai quedar, vai transformar realmente a sociedade e o tecido empresarial. Non sei se quere comentar algo o xerente de capacidades digitais, non? Que parece vai ser decisiva a inteligencia artificial nesta transformación que tamén se vai vivir en Galicia, que está vivindo Galicia nesta transformación digital. Sí, vai non ser e xa está sendo na actualidade, non? Eu quería falar e complementar un pouco o que decía Xulio. En dous colectivos que son además moi importantes para a entidade da que forma parte, da banca, que son os maiores, os entornos rurais, porque aí estas tecnoloxías tamén nos teñen que axudar a evitar que poida haber aí unha brecha digital e financiera, porque é verdade que hoxe en día o 80% dos consumidores nos relacionamos coas empresas e cos bancos de forma digital, pero non podemos esquecernos ni deixar atrás a ese grupo de personas que aos que lle custa máis dar este paso de transformación e aprazar estas tecnoloxías. E nós temos un compromiso firme de evitar esta posible exclusión, neste caso financiera, e levamos moitos anos facendo proxectos de accesibilidade, mellorando e simplificando os canais tanto digitais, de feito a nosa aplicación foi no sector a primeira que foi totalmente accesible para persoas invidentes, pero tamén os canais físicos, as nosas oficinas e os caixeiros, que además os caixeiros son moi importantes nestes entornos rurales que comentaba, porque, según os datos do Banco de España, todavía o uso de efectivo é utilizado por parte unha mayoritaria da cidadanía, e, sobre todo, neste entorno rurais é algo máis intenso, e a forma de chegar ao efectivo
hoxe en día seguen a ser os caixeiros automáticos, que tamén estamos a mellorar e a facilitar con as tecnoloxías de inteligencia artificial para facelos máis accesibles, para que se poda manexar por voz, recoñecendo a linguaxe das persoas, para aquelas que teñan dificultades visuais que podan manexalas. De feito, estivemos nestes últimos 3 anos a instalar en pequenos municipios, nos que además residen moitas persoas maiores, tendo unha cobertura cerca do 97% dos municipios para que estas persoas que non tiñan outro apoio financeiro poidan telo a través destos caixeiros que, como digo, mellorando, meténdolle moita funcionalidade para que podan ter todos os servicios do seu día a día, non só retirar diñeiro, senón facer transferencias, pagar recibos. Niso, a inteligencia artificial sí que é moi importante e a vimos utilizando, como decía Xulio, non dunha forma recente, porque a verdade que son algoritmos que están disponíveis fai moitos anos, que vimos apostando por eles. Sí que é verdade que a inteligencia xenerativa, que é a que está un pouco máis de moda, que é a que está transformando e impulsando a sociedade, é máis moderna, e ademais eu penso que estamos todavía nunha fase moi embrionaria e que a potencial transformación vai ser incluso, polo que se di, superior ao que tivo Internet nas nosas vidas, e, por lo tanto, creo que estamos todos de acordo en que será moi transformador para todos. É dicir, xa chegou a IA, non? Tal como nos dicías, xa nos ofrecías esos exemplos, a eses usos bancarios, sobre todo coa mirada posta no vosso caso, atender eses colectivos, non? Despois falaremos ademais tamén da IA de aplicación de loita contra a pobreza, pero polo que nos avanzas, isto vai continuar, non? A IA vai seguir mellorando e atendendo a eses colectivos. Non sei se tedes previsto algún proxecto que nos podes adiantar, non? Do futuro ou da IA nese uso bancario, non? Desas aplicacións do día a día dos usuarios. Sí, podo falar algún exemplo do que xa estamos a facer agora mesmo para eses colectivos en xeral para todas as persoas. Estamos, por exemplo, a simplificar o que son os documentos que se xeran na relación dos clientes co banco, dos contratos, etc. Grazas a estes modelos, algoritmos, nun linguaxe moito máis accesible, máis directo, e reducindo a extensión, apoiando nestes modelos. Tamén, cando unha persoa, un cliente, contacta con nos telefónicamente, que é algo que se produce millóns de veces ao largo do ano, tamén con estes modelos somos capaces de interpretar e entender dunha forma automática e directa, desde o primeiro momento, cal é o motivo, cal é a preocupación do cliente, e con iso darlle unha resposta moito máis directa e rápida e solucionar dunha maneira moito máis áxil. Estas tecnoloxías tamén nos teñen que axudar a cubrir as necesidades que van variando da cidadanía e dos nosos clientes ao largo da súa vida, porque ademais hemos sufrido cambios nos últimos anos, na última década, nos hábitos de consumo, nas preferencias dos que teñemos os cidadáns, que estamos moito máis informados, temos máis opcións. Estes modelos axúdennos coa súa capacidade de análise e de xestión e de procesamento de datos para coñecer máis en profundidade e dar solucións cada vez máis adaptadas, coa inteligencia artificial generativa moito máis, de forma moito máis áxil e eficaz, e ao final isto vai ir, xa está no noso día a día, pero vai permitir que vaya tamén chegando os clientes e os consumidores, mellorando, prestando mellores servicios máis áxiles e reducindo os tempos, por exemplo, no que os atendemos. Non sei se dirías, pensando un pouco, vaticinando por onde pode ir o futuro, que vai ser unha palanca fundamental a inteligencia artificial para ir adaptándose nese futuro, no próximo, e tamén a longo prazo para ir adaptándose ás necesidades que vayan xurdindo, necesidades sociais, que van ser diferentes, necesidades económicas. Vai ser fundamental a IA? Sí, vai ser fundamental, sí, como comentaba. Os consumidores estamos a cambiar as nosas expectativas que esperamos do sector público e do sector privado, non son as mesmas que fai uns anos. Agora queremos ter todo na palma da nosa man, queremos ser máis proactivos, queremos que, ademais, as solucións e os produtos estexan adaptados ao noso estilo de vida, aos nosos valores personais, temas de sostenibilidade e privacidade, por exemplo. Para facer isto, se non nos apoiamos nestas tecnoloxías, é imposible chegar a unhas solucións tan personalizadas, coas que coñecer que necesitan a sociedade e os propios cidadáns. Algún exemplo do que estamos a facernos é aproveitar estas capacidades novas, non só para dar resposta ás necesidades que os clientes nos trasladan, senón incluso para detectar e ser capaces de darlle visibilidade a necesidades que os propios clientes non saben que teñen, porque no día a día é complicado ter unha visión máis integral, e facer esta análise de toda a información que ten un cliente. Somos capaces de, por exemplo, de
contarlle cal foi o seu patrón de gasto nos últimos tempos, cal é a súa saúde financiera neste momento, como foi evoluindo, como vai ser, sobre todo no futuro, para axudar na toma de decisións, para os seus proxectos de longo plazo, para a súa xubilación, para o emprendimento dun proxecto, para a compra dunha vivenda, e todo isto con estas capacidades facemos dunha forma sinxela e comprensible para o cliente, e queremos que así o axudamos, de cara a futuro en cousas que probablemente no noso día a día non somos capaces de identificar, que con estas capacidades sí que creemos que vai ser utilidade para transformar e dar respostas en necesidades que xa coñecen, incluso para aquelas que son descoñecidas para as persoas. Contigo abordamos esa dimensión de acceso ás tecnoloxías e ademais dos beneficios que pode aportar a IA, pode parecer algo nada próximo para certos colectivos, pero ti nos aportabas ese exemplo de como está axudando os maiores, por exemplo, zonas rurais aquí en Galicia. Eu dicía ao inicio que tamén esta lei ten esa visión de axuda, de apoio ao talento, ao emprendemento. Ana é un fantástico exemplo, porque galega, traballa fora. Ti crees que tamén vai axudar ou pode axudar, vai ser clave para precisamente reter o talento que temos aquí ou para recuperar o talento que se foi ou tamén para captar novo talento para aquí, para Galicia, que tamén a IA vai axudar para iso? Sí, eu penso que sí, penso que vai ser no futuro e de novo que xa o está sendo agora mesmo, nas empresas e penso que tamén nas organizacións públicas e do terceiro sector. Penso que a inteligencia artificial xa está presente en casi todas as ferramentas de todos os ámbitos de xestión dunha organización, porque ao final todos estes ámbitos fai tempo xa que están basados na materia prima que é a información, que son os datos, que ao final é o que alimenta e onde estas tecnoloxías son capaces de ofrecernos moitos beneficios. Por tanto, creo que o coñecemento destas tecnoloxías e o seu aproveitamento son competencias que cada vez son máis claves para calquer profesional que se incorpora ao mercado e que xa está presente. E, de feito, nun estudio recente se decía que é a tecnoloxía que está a crear xa máis talento, con 30.000 postos de traballo novos solamente en España, e que nos situaban na quinta posición en Europa como en número de empleos tecnolóxicos. Por lo cal, penso que é fundamental, con iniciativas como esta norma que nos comentaba Xulio, impulsar este talento. Como exemplo, podo contar o que pasaba no sector financiero, que fai non tantos anos o que se buscaba eran perfiles de talento do ámbito financiero e de xestión, e hoxe en día o que máis abunda son perfis técnicos, tanto de programación máis propios de tecnoloxía, como aqueles de análise de datos, de estadística, matemáticas, ou dos propios modelos algoritmos de inteligencia artificial, porque son necesarios este talento para axudarnos a comprender toda a potencialidade e tamén para axudarnos a esa transformación que temos que facer as organizacións e tamén a propia sociedade en xeral, e coa colaboración, por suposto, do ámbito público-privado que axuden a impulsar. Quen sabe, se no futuro, Ana, a IA provoca, permite ou favorece que regreses aquí a Galicia, polo de agora ali en Barcelona, en Cataluña. Imos tamén a chegarnos ao teu ámbito, a outras implicacións sociais da inteligencia artificial, sen perder o foco nesta lei galega que está a piques de aprobarse. Ti dirías que está ao servicio dese beneficio social que a IA está chamada tamén a iso, a favorecer a nosa vida, a aportar beneficios a todas as persoas, á sociedade? Bueno, sin duda. Yo creo que la inteligencia artificial, obviamente, como cualquier herramienta tecnológica, tiene dos caras, ¿no? Por una parte se puede utilizar para usos muy buenos, por otra para usos a lo mejor no tan buenos, pero la culpa no es de la inteligencia artificial, es de quien la usa, ¿no? Realmente ahí el punto, el sujeto es el ser humano. Y generalmente se da más a conocer esa parte más negativa de la inteligencia artificial, cuando falla, cuando crea sesgos, cuando crea desigualdades, etcétera, ¿no? Y yo creo que nos deberíamos centrar mucho más en resaltar esa parte más positiva de la inteligencia artificial. Todos los casos de uso que realmente ya se están implantando desde hace tiempo, es lo que comentábamos antes, que no es un hype, no es algo nuevo. Esto ya hay campos incluso en la salud que tenemos algoritmos de inteligencia artificial que pueden hacer un diagnóstico con una alta precisión y sin duda
nos va a ayudar en diferentes ámbitos y nos está ayudando ya. Pero sí es cierto que por esa otra cara más negativa que puede tener de un diseño pues mal pensado, o un caso de uso que a lo mejor no es el mejor, o que no tiene al ser humano en el centro, es porque es tan necesario leyes como esta que se está pensando en Galicia, ¿no? Precisamente también alineada con la nueva ley de inteligencia artificial europea, para que entre todos podamos tener un ecosistema más seguro y que se incremente mucho más esa cara más positiva de la inteligencia artificial. Tú tocabas hace unos instantes en una intervención anterior la tecla de la salud, que es fundamental también, ¿no? Pues supone una revolución en este campo, en este ámbito. Aquí se incluye la salud mental, ¿no? Que sí que es cierto que, bueno, de unos años hacia aquí se ha visibilizado más, es necesario que todavía se haga, pero ¿crees que también ahí va a cumplir un papel importante? Sí, sin duda. Bueno, en salud en general, yo creo que la inteligencia artificial pues, va a ser la futura compañera de los médicos. Yo no digo que se reemplacen, porque de hecho no se deberían de reemplazar. El conocimiento médico, esa experiencia que tiene, creo que nunca podremos entrenar un algoritmo de inteligencia artificial que lo haga como lo hace un personal médico, pero sí es cierto que ciertas tareas de apoyo a la decisión, de apoyo a un diagnóstico, de apoyo a generar un mejor tratamiento para una persona, tender a esta medicina de precisión, a esta medicina personalizada. Cada ser humano somos diferentes y deberíamos de tener probablemente a lo mejor un tratamiento distinto también en función de nuestra genética y de unos diferentes factores que tenemos en nuestro cuerpo, ¿no? Entonces es algo donde ya se está utilizando, pues sobre todo para descartar casos que a lo mejor no necesitan más intervención médica, y esto permite acelerar pues las listas de espera, ¿no? O en análisis de imagen médica. Los sistemas de inteligencia artificial, sobre todo aquellos que se hacen con técnicas basadas en redes de neuronas artificiales, que tienen una precisión y una capacidad de cómputo pues muy elevada, nos están permitiendo analizar imágenes médicas con una precisión muy alta y detectar tumores de manera incluso más rápida o más precoz de lo que a lo mejor un ser humano podría hacer. Entonces, obviamente tenemos que utilizarlas y siempre con supervisión humana, ¿no? Y ajustándose pues a estas normativas que velan por el ser humano, en el que estas leyes se van a aplicar. Y obviamente dentro de lo que es la salud mental, que además es un campo al que yo me dedico, aplicar inteligencia artificial en el ámbito de la salud mental tiene también mucho espacio, ya no solo a través de aplicaciones personalizadas que te pueden sugerir a lo mejor pues algunas terapias, ¿no? A nivel de problemas de salud mental como depresión, ansiedad, estrés, burnout, etcétera, o incluso para monitorizar algunos datos de pacientes desde casa a través de pulseras, de relojes, de actividad del teléfono en casos como pacientes con trastorno bipolar, y detectar pues sus fases de manía y depresión. Eso se está haciendo. Y un caso que bueno es el que desarrollo yo, que es un proyecto en el que utilizamos inteligencia artificial para entender cómo se comportan personas con problemas de salud mental en particular, ideación suicida, depresión o trastornos de conducta alimentaria como la anorexia en redes sociales, extraer un patrón de comportamiento y demográfico común a estas personas, saber cómo son mujeres, son hombres, de qué edad, qué temas les interesan, y lanzar campañas dirigidas a usuarios que encajen en esos perfiles con teléfonos de ayuda o chats de ayuda. Y ya están funcionando. La primera campaña pues se incrementó un 60% el número de llamadas de redes sociales al teléfono de prevención del suicidio. Son campañas que se lanzan en toda España, y en la última campaña lanzamos ya no solo teléfonos de ayuda sino chats, porque nos pedían sobre todo los colectivos más jóvenes, nos pedían: no tenéis un chat en lugar de un teléfono, que yo no quiero hacer una llamada, y multiplicamos por 10 el número de conversaciones que llegaban a un chat de ayuda que aloja una fundación de Barcelona. Habitualmente recibía entre 150 a 200 chats por mes, y con nuestra campaña llegamos a 1.500. Entonces, está claro que la inteligencia artificial en ese caso nos puede ayudar a identificar patrones, que es uno de sus potenciales, identificar patrones de comportamiento, y nosotros lo estamos utilizando bueno, pues para llegar a personas que encajan en ese perfil, todo de manera completamente anónima, respetando la privacidad de los usuarios, pero ofreciendo ayuda, en este caso apoyo emocional gratuito, 24 horas a personas que necesiten este tipo de ayuda, ¿no? Que máis implicación social, non? Eu creo que calquera dos que, bueno, pues sigan, estén conectados a este encontro que lles estamos ofrecendo en directo, podense sorprender, non? Ou incluso aprender
do que xa se está a facer a través da inteligencia artificial, non? No día a día, calquera fai esas xestións bancarias, e todos perseguimos cuidar a nosa saúde, non? Tamén a saúde mental, como decía Ana. Sí, como decía Ana, tamén dos sesgos que temos os propios humanos é que normalmente sempre destacamos o negativo, non? Porque, bueno, un sesgo que probablemente chegounos aquí, fíxonos chegar aquí pola selección natural, non? Ao final, pois, a mente humana pois está sempre máis alerta dos temas negativos que dos positivos, non? Porque os negativos son ameazas. Entón, nese sentido, sí que no tema de inteligencia artificial, igual que hai un hype a nivel tecnolóxico, tamén hai un hype, digamos, de noticias negativas ao redor da inteligencia artificial. Eso moitas veces enmascara realmente as grandes vantaxas e beneficios que xa estamos a ter agora con inteligencia artificial. No caso da saúde é algo paradigmático, que comentaba agora Ana, nos temas de saúde mental, pero tamén no campo da saúde, digamos, hai unha maior madurez no uso da inteligencia artificial polos temas de diagnóstico por imaxen, e agora, por exemplo, en Galicia, a Consellería de Sanidade ten programas postos en marcha que utilizan inteligencia artificial, por exemplo, para facer un triaxe máis rápido da imaxen radiolóxica, de xeito que, ao final, o que fai a ferramenta é cambiar, digamos, ou propoñer unha orde distinta para que os radiólogos informen aqueles casos nos que parece que hai unha sospeita que pode derivar nunha mellor atención ou que tens que chegar antes, non? Entón, eso permite optimizar o proceso, non substitúe en ningún caso o profesional, o radiólogo, sino que un complemento e que permite, pois, sobre todo, priorizar aqueles casos ou identificalos incluso antes de ter que revisar absolutamente todas as imaxes, non? Tamén na mellora, por exemplo, hai un piloto de mellora de diagnóstico do cancro de mama, tamén utilizando inteligencia artificial. E despois en outros ámbitos que teñen máis tamén repercusión social. A min gustaríame tamén que Xosé nos contase un pouco cal é o impacto que está vendo el no terceiro sector, precisamente porque das alegacións que recibimos dímonos conta de que tiñamos determinados puntos cegos, non? Que non chegábamos, non? Entón sí que é importante ter eso en conta. Estamos a traballar en temas que, dende a óptica da administración, ten un impacto social, pero probablemente teñamos iniciativas que poñer en marcha que todavía estén pendentes de identificar. Estamos a traballar, por exemplo, nos temas de emprego con ferramentas de inteligencia artificial para mellorar, casar a oferta e demanda e ser capaces de orientar tamén os desempregados en que está a demandar o mercado de traballo para orientar tamén a formación dos desempregados. Estamos a traballar en temas moi concretos, por exemplo, de loita contra incendios, pois con mellora de detección a través de imaxes rápida de incendios. Bueno, relativo ao que decía tamén Francisco antes, os temas de personalización, facer unha administración máis proactiva, uns servicios máis proactivos, sí que a inteligencia artificial debe nos permitir, pois, precisamente chegar aos cidadáns con aqueles aspectos que máis lle corresponden á súa realidade, non? Porque moitas veces a administración trata, digamos, de maneira homogénea, non? A toda a poboación, e é a poboación a que ten que elexir aqueles servicios que lles corresponden, non? A idea que temos nós é, gobernando ben o dato, con todas as garantías de privacidade e confidencialidade, ser capaces de apuntar a cada un dos cidadáns, dicíndolle cales son as oportunidades, as axudas, as subvencións, as iniciativas que ten a administración que mellor lle encaixan co perfilado que podamos ter nós, non? Deles. En ese sentido, pois, eu creo que é importante poñer en valor todos estes aspectos positivos da inteligencia artificial que non é o que ocupa os periódicos, normalmente. En algunhas ocasións, non? Sirva isto, pois, para enmendar, non? Que tamén outra das cuestións que mencionabades, non? Que dá a sensación moitas veces de que acaba de aparecer a inteligencia artificial e non é así, non? Leva décadas xa entre nós. Imos de contado co terceiro sector, antes para pechar con Ana no seu bloque. Crees que por todo isto, tamén polo que estaba a mencionar o director da Amtega, Galicia pode aspirar a liderar, a ser revolucionaria nesto da inteligencia artificial?
Bueno, yo creo que sin duda. Ya el hecho de tomar la iniciativa de lanzar esta ley obviamente nos establece como un punto de referencia, porque en general todo el ámbito de la inteligencia artificial, de cómo implementarla o cómo regularla, es desconocido. Es casi un terreno que la gente quiere tocar, pero a ver cómo lo hacemos, ¿no? Entonces, si alguien lo hace primero, como ha sido por ejemplo en nuestro caso, pues puede ser sin duda un punto de referencia para otras comunidades e incluso fuera de España también, ¿no? Por otro lado, Galicia está muy preparada a nivel de educación. Tenemos grados tecnológicos y más específicamente grados en inteligencia artificial en las 3 universidades gallegas. Y nosotros que somos de aquí conocemos el nivel que hay de educación en las universidades gallegas, que es muy alto. Yo he trabajado en diferentes universidades y soy consciente del nivel alto y de la buena preparación de los estudiantes, del alumnado de nuestras universidades gallegas, y de cómo ese talento se está traspasando también a ámbitos profesionales, ya no solo en Galicia, sino fuera. Entonces, tenemos un poder formativo muy alto, excepcional, con lo cual tenemos talento también. Esto no significa que no tengamos también que a lo mejor atraer talento desde fuera, obviamente, ¿no? Porque sobre todo pues este diseño de la inteligencia artificial siempre defiendo que se debe hacer en un entorno muy multidisciplinar, ¿no? Con diferentes también aspectos culturales, etcétera, ¿no? Y bueno, y por otro lado ya tenemos muchos ejemplos también de empresas, de startups, empresas más pequeñas o más grandes que están utilizando inteligencia artificial en Galicia de manera muy prometedora y muy exitosa ya, ¿no? Entonces yo creo que son 3 ingredientes fundamentales. Sí es cierto que yo creo que ya a nivel práctico quizás deberíamos de estar más conectados con el resto de España, con el resto del mundo, ya a nivel de comunicaciones, ¿no? Ahora mismo pues sí que es verdad que es más fácil ya llegar a Madrid, por ejemplo, desde Galicia, ¿no? Y tener más comunicación con otras empresas o instituciones, que nos permite también tener más intercambio de conocimiento y que más gente venga aquí y se aproxime a nuestra comunidad, pero por lo demás tenemos los ingredientes fundamentales. Imos con ese terceiro sector, outro dos ámbitos os que nos queremos achegar a través de inteligencia artificial neste encontro. Imos co director da Rede de Loita contra a Pobreza aquí en Galicia. Pode tamén a inteligencia artificial, ou de que maneira credes que está chamada a inteligencia artificial a reducir esas desigualdades sociales, a axudar a reducilas? Bueno, o que reduce as desigualdades sociales son outras políticas de vivenda, acceso a emprego, de políticas de servicios sociais e de políticas fiscais son as que reducen. O que sí vemos que a inteligencia artificial, ainda que non estamos utilizando nas entidades todavía, estamos no proceso de formación, utilizando pouco a pouco, sí vemos que é moi útil cando, ao final, acompaña procesos de atención personalizada. Si vemos que cando se siga a nosa máxima, que ademais desde a pandemia e desde cando vimos os problemas todos de fenda digital, de pedir citas, cando se deixaron de atender personas, deixaron de atender a personas, é dicir, nos, a inteligencia artificial vemos que funciona cando acompaña e reforza a inteligencia emocional. Cando ocurre a atención de profesionais que poden estar traballando directamente cas persoas en situación de risco, de exclusión social, vulnerabilidade. Cando é así, pois si vemos, desde logo, na detección precoz, que xa comentaba desde no ámbito sanitario, además, teño unha experiencia cerca como para detectar tumores que o ollo humano non detecta, pois como detecta pasar un programa de inteligencia artificial. Eso tamén, algunhas entidades xa están empezando levemente a utilizar, é dicir, que esa medida o é. Logo, despois, somos moi pragmáticos, as entidades o que os utilizamos tamén, é dicir, xestionar unha entidade do terceiro sector como mínimo tan complicado como xestionar unha empresa de ámbito lucrativo do mesmo tamaño. Por lo tanto, vamos ao práctico e, por exemplo, para a simplificación burocrática, que é unha das nosas demandas, administración a empresas cas que traballamos, é dicir, simplificar e tamén internamente procesos, eso sí se está utilizando ferramentas para axudar a facer proxectos, para facer justificacións, para justificacións económicas, para intentar introducir cada vez máis datos e información estadística, que é algo que queremos que se está reforzando, pero que se pode reforzar aínda máis. A calidade da información que temos sobre, por exemplo, desde hai 2 anos temos unha ferramenta que é o Atlas de Pobreza dos Fogares, unha ferramenta do INE que nos permite saber, dentro dunha cidade, casi por barrio, as tasas de pobreza e exclusión social, a tasa de pobreza infantil, renta media. Eso permite afinar moito máis o traballo das nosas entidades, desde logo da administración e dos servicios sociais, pero nos permite afinar, pero sempre con ese requisito que eu creo que é fundamental, personas atenden a personas e se reforza o traballo de atención personalizada e a inteligencia emocional do que ocurre.
E hai riscos tamén? A inteligencia artificial ti crees que tamén algúns colectivos que os vai a excluir? Pois sí, e son bastantes. De feito, cando fixemos o documento de propostas para a lei, o falamos bastante, é dicir, metemos máis contido de, como dixen ao principio, a nós nos preocupa e moito, moitísimo nas nosas entidades o aumento brutal do discurso de odio, de aporofobia, de criminalización en xeral das persoas en pobreza e exclusión social, que afecta a todas, é dicir, que non hai un colectivo específico, algúns son máis agravados, pues, población migrante, población xitana, mulleres, pero en xeral non se libra ningún colectivo de discurso cando non é especialmente productivo. Ese discurso, aparte de criminalizar servicios sociais, de dar a sensación de que non ocurre nada, eso nos preocupa e a inteligencia artificial, ferramentas de inteligencia artificial, están reforzando ese discurso, notablemente, ese discurso de odio. Por eso decía que a nós é moi importante aquí, e eu quedo moito máis tranquilo despois de escoitar a Julián, estamos de ver que podemos ter ca lei unha oportunidade de combatir ou frenalo nun país, nun entorno como Galicia, onde non hai partidos, ni no Parlamento, ni nos concellos que fomenten o odio. Esta é unha oportunidade para intentar resistir. Dito isto, a través de aquí nos veñen, non nos verán a nivel político, pero aquí nos veñen infinidade de sesgos, que sí nos preocupan notablemente. Nos preocupa notablemente cando é, pois, traballar, como diría eu, a veces vendo as aportacións, porque se me ocorreu preguntarlle ás entidades que cousas positivas e que perigos tedes. E a veces me daba a sensación lendo que entre hai dous tipos de perigos e de sesgos. Unha, pois parece que nos va a aparecer aquí un Skynet ou un Terminator, parece que esta inteligencia artificial vai suponer eso, pero outro perigo, e máis grave ainda destos sesgos, é a fascinación. A fascinación de, comentaba Julián antes, pois el metaverso e outras ferramentas semellantes que ao final quedaron en nada, pero polo camiño moitas decisiones políticas, moitas decisiones de orzamentarias, pois vamos a estar a la última e estará este tipo nos preocupa, porque, ao final, o que máis nos costa a hora de facer incidencia política é combatir presuicios. É dicir, el presuicio de que se es pobre é pola súa culpa, se unha persona non ten emprego porque non se esforza o suficiente, a mellor política social é o emprego, é dicir, este tipo de ideas falsas, que se solucionan en tal, é dicir, deslevadas a traballar ferramentas con eso, pois ao final acabamos convertindo, me decía unha entidade, o presuicio en algoritmo. Non, e iso ter cuidado, é dicir, o programa de emprego, pois, por exemplo, é unha iniciativa, se acompaña as profesionais que fan emprego, é perfecta e funciona ben, pero se convirte nun mecanismo que por sí mesmo simplemente decide esta persona non está accedendo ao emprego ou non, e criminaliza ou perxudica unha persona, ese gran medo é o que nos dá. E como eso, iniciativas como IMV, o ingreso mínimo vital, vimos como se pode utilizar ese sesgo de xeito negativo, e a pesar da súa extensión, o sufrimento que está causando, e despois tamén en empresas privadas, en seguros, en servicios bancarios, houve un gran avance, e en temas, e a banca especialmente, pero nos preocupa, por exemplo, pues, ver como avanzar pues, como se reducen, por exemplo, as persoas que perciben prestacións, pero que se lle siguen cobrando comisións ou que siguen traballando. Hai un avance neste sentido de intentar reducilo. Todo eso, ao final, si se combate deste xeito este presuicio, sí podemos ter unha oportunidade de reducir este tipo de sesgos. Si non é bastante, nos dá máis medo neste momento que as persoas que traballamos, que ventaxas podemos obter. É dicir, a túa aposta, a priori, é ser optimista, non? É pensar que si se chegará a ese equilibrio do uso, a través do uso da IA, para garantir todos os dereitos fundamentais, non? Sí, e aí hai vías na propio borrador da lei, decir, do Consello de Atención, de Personalizar, de Atención, de Denuncia, canales, por eso facemos tanto fincapé en detectar previamente e intentar que non que pase un proceso calquera ferramenta, calquera ocurrencia dun director xeral, dunha directora xeral, que antes, por favor, antes pase un requisito sentidiño e antes que se vexa si realmente está favorecendo isto que dicía ao principio, axudar as persoas, e persoas atenden persoas. Da pobreza se sale, aparte que con ingresos, ingresando se sale tamén con atención personalizada a medio e longo plazo. Non hai medidas fáciles nin de hoxe para mañán, é dicir, ten que haber procesos personalizados, atendendo a situación personal, familiar, comunitaria, de acceso ao emprego para quen pode traballar,
bueno, si se garantiza eso nesas medidas e temos un canle de como facelo e se conta que as entidades do terceiro sector especializadas sí que son máis optimistas nese sentido. Non sei se quere o director da Antega tamén facer unha valoración sobre esas implicacións. Sí, bueno, estamos totalmente alineados nese sentido. E un dos obxectivos da lei que non quixen profundizar moito é a parte do procedemento polo que se vai a facer a posta en marcha, a adquisición, o diseño, a posta en marcha de sistemas de inteligencia artificial. Nese procedemento hai unha parte moi importante que é a evaluación de impacto dos dereitos fundamentais, non? Porque temos que valorar non só o que decía antes, a sostenibilidade financiera, a disponibilidade tecnolóxica ou o rendemento do sistema, senón tamén que impacto pode ter a posta en marcha dese sistema nos dereitos fundamentais da poboación, non? Aí, ademais de diseñar xa un proceso moi garantista nese sentido, intentamos que non sexa moi burocrático, pero sí que sexa moi riguroso, o cal non é sempre sinxelo, hai que atopar un punto medio, non? de equilibrio para garantir pois todas estas etapas de evaluación dun proxecto, a vez que eso non colapse, non? O sistema e que sexamos moi lentos na súa adopción. Ademais de todo ese deseño que se fai pensando precisamente nesto que comenta Xosé de non despersonalizar ou de convertir a administración, sabes, nun caixeiro automático no mal sentido da palabra, hai unha parte importante da lei que se encarga dos temas de supervisión humana para precisamente pois que esa parte que ti apuntabas moi ben, que é emocional, sabes, eso non está nin se lle espera todavía a inteligencia artificial, non? Entón, esa parte sí sempre estará complementada por persoal, non? É importante unha parte tamén, cando fago mención da eficiencia e eficacia, o que nos vai permitir, por exemplo, moitas veces a inteligencia artificial e a automatización de tarefas, é que tarefas que agora mesmo están facendo persoas que son moi rutinarias e que non aportan moito valor engadido ao proceso, eso podese automatizar. Eso nos vai permitir liberar tempo desa xente para precisamente esa atención personalizada, para aportar esa parte emocional ou esa parte empática, digamos, a hora de poñer en marcha as iniciativas, non? Porque hai moitos procedementos na administración que teñen unha parte discrecional. Moitos son baremacións automáticas, pero hai unha parte importante que é discrecional. Esa parte discrecional nunca imos por en mans de unha inteligencia artificial, non? E, ademais, por se acaso todo isto non fora suficiente, na lei tamén hai un dos dereitos que se recolle o dereito de tutela, é dicir, calquer persoa vai poder, dun xeito fácil e cómodo para ela, reclamar, recurrir, pedir explicacións, nós, como administración, obligámonos a dar unha explicación en termos claros, accesibles e adaptados ao perfil da persoa que nos está cuestionando o proceso, non? E, ademais, créase tamén a figura de comisionado de inteligencia artificial, que digamos que é unha capa máis de vixiancia, non? De que o que decías ti, non? Que non nos deixemos fascinar pola tecnoloxía, pois que sempre exista unha capa, digamos, como din os americanos, de check and balance, non? De contrapoder de algún xeito, de que garantice igual que nos temas que temos de protección de datos, temos delegados de protección de datos en cada consellería, a lei vai impoñer tamén un comisionado en cada consellería que vai ser quen ten que monitorizar fora dos incentivos que poden ter as direccións xerais ou o resto das unidades da consellería, que se salvaguarde todo o que nos dá o Reglamento Europeo de Inteligencia Artificial e o que nos damos na lei, non? Entón, aí sí que no deseño do proceso fomos moi sensibles a ese tipo de problemas bueno, intentamos que se xa coherente e completo, non? O proceso que facemos. Bueno, seguimos en directo, son as 11:54 minutos, en directo dende aquí, dende o Museo Santiago Rei Fernández La Torre. Estamos falando desa lei de inteligencia artificial galega, de todas as implicacións sociais que ten tamén a aplicación desta tecnoloxía. Antes de rematar, unha última reflexión por parte de todos e todas vos. Xosé, vou contigo. Riscos e oportunidades, a modo de resumo, sobre todo, que consideras pode ter a inteligencia artificial, o uso da inteligencia artificial? Cales identificarías? Pues o principal risco es cando se esquece que ao final de todo o proceso están as persoas, especialmente as persoas en pobreza ou exclusión social. Por lo tanto, todo ten que estar enfocado a solucionar a vida, a mellorar a calidad de vida das persoas, tanto
de xeito directo, con detección precoz, e é unha oportunidade específica no traballo xa desde os colexios e de traballar con persoas en risco de pobreza ou exclusión social antes de que ocorra para tomar medidas, hai unha posibilidade, e logo todo o que é favorecer o acompañamento das persoas, que persoas traballen con persoas e que se favorezca o seu traballo. Si é a partir de aí, si eso va implicado de medidas tangibles, concretas, como está ocurrindo, é dicir, hai un tema de simplificación burocrática, que é algo que na Xunta de Galicia, por exemplo, e coa Antega, porque cada departamento que vamos, algunhas veces de boa gana, outras veces non tanto, pero está facendo un traballo de simplificación burocrática tanto ás persoas como ás entidades ou ás empresas. É dicir, o tema de burocratización extrema é unha clave que afecta a calquera colectivo, pero especialmente, é dicir, con medidas deste tipo, con acompañamento, con posibilidade de previr situacións de odio ou aporofobia, que as medidas que se implanten non teñen sentido. Creo que aparte de que está aí e vai seguir estando, é unha oportunidade máis que un conxunto de perigos ou de problemas. Francisco Javier, ¿qué aspectos positivos y también qué preocupaciones, ¿no?, que puede haber del uso de la inteligencia artificial? Bueno, yo soy optimista. Yo creo que hay muchas más, como venimos comentando, ¿no?, oportunidades que riesgos. El principal riesgo que yo veo es que esta regulación, que yo creo que estamos de acuerdo, ¿no?, en general las regulaciones de inteligencia artificial que nos tienen que proteger, tienen que establecer los controles para evitar, pues, estos sesgos, ¿no?, estos principios éticos de transparencia, sobre todo que sea accesible para todo el mundo y que no haya discriminaciones, pero hay un riesgo de que sea desproporcional y que al final exija a la administración y al sector privado dedicar recursos que va a suponer un coste de oportunidad por no dedicarlos realmente al aprovechamiento, ¿no?, de los beneficios que nos aportan, que nos permiten ser más competitivos, incluso mejorar como sociedad. Como oportunidades, las dos principales para mí sería una, que es una ocasión para incluso mejorar la sociedad, para construir una sociedad más justa con la adopción de estos modelos, evitando estos sesgos, ¿no?, como digo, evitando discriminación y estableciendo esta gobernanza para que todo el mundo tenga acceso y todo el mundo pueda beneficiarse, sin excepciones. Y luego también con la regulación tenemos la oportunidad de impulsarlo, de mejorar nuestra competitividad, desarrollar el talento local, como decíamos, incluso captarlo, y adaptarnos a esta realidad que ya está en nuestro día a día y cada vez lo va a estar más, y que es lo que ha pasado con todas las revoluciones tecnológicas que hemos vivido, que siempre tienen, pues, un periodo de adopción, incluso de dudas, ¿no?, sobre si las oportunidades superan a los riesgos, y en este caso pues yo estoy convencido de que también es así. Ana, ¿con cuáles te quedarías? Bueno, pues yo, por ser un poco más complementaria, ¿no?, porque ya lo han explicado todo muy bien y yo también soy optimista, sí que me gustaría lanzar una lanza también a favor de la tecnología, en el sentido de que ella misma nos puede ayudar también a reducir estos sesgos. Por una parte, una regulación, pero hoy en día tenemos también técnicas dentro de la propia inteligencia artificial para reducir posibles sesgos que estos sistemas, pues, puedan perpetuar. No nos hemos de olvidar que al final los sistemas de inteligencia artificial aprenden las tareas que nosotros los encomendamos en base a ejemplos que nosotros los humanos les pasamos. Pues si se trata de detectar un tumor, les tendremos que mostrar imágenes de tumores e imágenes de casos de control o casos sanos, ¿no?, para que aprenda a diferenciarles solo. Claro, si estos algoritmos se entrenan con datos que realmente, pues, no han sido bien seleccionados o no son de calidad, o en el caso, por ejemplo, de prestaciones públicas, se entrenan en base a datos que excluyen minorías, pues estos sistemas podrían, de manera, pues, prácticamente automática, detectar si aquí no hay minorías, es que no tengo que dar prestaciones sociales a minorías, ¿no? Pero hoy en día tenemos incluso dentro de los desarrollos de inteligencia artificial técnicas, por ejemplo, para desarrollar rankings, por ejemplo, para prestaciones sociales, para contratación pública o lo que sea, donde nos garanticen que esos rankings al final tengan un porcentaje mínimo de personas de diversas minorías o que estén en riesgo de exclusión social, etcétera, ¿no? Dice, bueno, pues aquí al menos tiene que aparecer un 20% de mujeres solteras, un 15% de mujeres inmigrantes, lo que sea, ¿no? Y son técnicas computacionales que ya se están desarrollando y que estamos, de hecho, educando en ellas en las universidades, en los grados técnicos. Antes, hace tiempo, hace años, cuando yo estudiaba, por ejemplo, ingeniería informática, pues no se centraba tanto en la parte ética, no es algo que nos centrásemos en estos sesgos de inteligencia artificial, pero afortunadamente hoy hay más sensibilidad con estos temas y es algo que ya los futuros desarrolladores de inteligencia artificial sabrán ya cómo también hacer frente a estos retos. El director de Antega, ¿qué riscos, oportunidades
destacaría, sobre todo por encima do resto? Bueno, por non abondar xa no falado, eu creo que os riscos principais xa os comentamos aquí no que levamos de charla. Eu creo que a oportunidade agora que temos que aproveitar o bo momento no que chegamos a esta revolución, porque eu creo que Galicia si fixo os deberes, neste caso nos temas da tecnoloxía de inteligencia artificial, tanto desde o sector público, con unha elaboración dunha estrategia moi temprana de inteligencia artificial, como todas as accións que se levaron a cabo a partir desa estrategia, pero tamén no sector privado, porque temos un sector TIC potente na nosa comunidade, xa representa ao redor dun 3% do PIB, a idea, estás a traballar con eles nun plan director para chegar a un 5% do PIB. Este sector TIC tamén chega nun moi bon momento a esta revolución de inteligencia artificial. Como decía Ana, tamén temos unha academia capaz de crear talento, nesta lei tamén se impulsan temas de formación e captación de talento, realmente, pois creo que o que temos que facer agora é aproveitar que estamos, digamos, nesa cabeceira, digamos, a nivel nacional, polo menos, e a nivel internacional, en canto a inteligencia artificial, sabendo que ao final o epicentro de todo isto, desde un punto de vista tecnolóxico, vai ser Estados Unidos e China polo de agora, non? Temos que loitar nese sentido pola soberanía tecnolóxica da Unión Europea, como nos insta a Comisión Europea, e nos estamos poñendo o noso grao de area para avanzar nese sentido, non? Bueno, pues creo que conseguimos o obxectivo que nos marcábamos hai unha hora que comezábamos con este encontro informativo dende aquí, dende o Museo Santiago Rei Fernández de la Torre, de transmitir o que está facendo a Administración galega para regular o uso da inteligencia artificial. Ese era un dos obxectivos. O outro, contarlles, transmitirlles a todos os seguidores de La Voz de Galicia esas implicacións sociais tamén o que se está a facer en diferentes ámbitos de uso xa no presente, que vai continuar no futuro desta tecnoloxía. Así que grazas ás 4 voces que hoxe nos acompañaron e que nos axudaron a cumprir este obxectivo, un placer recibirvos aquí no noso museo. Xosé Kunz, o director da Rede de Loita contra a Pobreza aquí en Galicia. Grazas, Xosé. Gracias a vos. Gracias, Francisco Javier Díaz, o xerente de Capacidades Digitais de Abanca. Grazas. Un placer. Gracias a vos. Ana Freira, vicedecana de Impacto Social e Innovación Académica da Universidade Pompeu Fabra e Barcelona School of Management. Grazas. Grazas. E grazas tamén ao director da Amtega, Julián Cerviño, por acompañarnos nesta mañá. Moitas gracias a vos. O dito, oportunidades, riscos que tamén hai, claro está, xa se comentaron, pero sobre todo oportunidades que existen reais do uso da aplicación práctica da inteligencia artificial, co foco posto, como sempre, aquí na nosa comunidade aquí en Galicia. Despedimos xa esta emisión en directo, saudando a todos os que nos seguiron e agradecéndolles, como sempre, a súa atención. Moi bons días.